abrimos outro melón, as compañías telefónicas, que isto tamén é outra, porque hai algúns puntos, que mañá, efectivamente, querida Gloria, porque hai algúns puntos de Galicia, Fátima, estás nunha pequena vila que pertence a Estrada, onde non teñen internet dende fai moito tempo. Compañeira, contanos. Pois, efectivamente, compañera, aquí estamos con estes veciños da parroquia de Parada, no lugar das Vilas. Dicimos, Manuel, que levades incomunicados por internet case 4 anos, é así? No, a idea era que cando se estableceu o plan único do Goberno de España, que abarcaba do 21 ao 24, pois que nós, dado que estamos incluídos dentro das coberturas de fibra, que ademais iso corroborou no Avalador do Pobo, pois iniciamos un proceso de petición de firmas a toda a aldea, levámoslos ao Concello, desde ali puxéronme en contacto con unha ingeniera de Telefónica que se desplazou á zona para ver toda a infraestructura que había, que era cero, e estábamos xa convencidos de que a fibra nas vilas se iba a instalar. Nosa sorpresa, que pasa o tempo e a fibra non ven, aínda que noutras casas da parroquia, e concretamente en varias aldeas grandes da parroquia, sí que instalaron. Entón, para nós é un agravio comparativo entre as outras casas da parroquia e a nosa aldea, que é un núcleo grande, cohesionado e que ten futuro e que estamos desexando ter unha cobertura adecuada de fibra óptica conforme exigen os mundos actuales. Pues claro que sí, porque sería raro agora, Marga, estades en unha situación que vos poderíades ter fibra, deberíades, é así. Exactamente, porque hai xuventú que vive aquí nesta aldea que podería ter a opción de teletraballar ou facer, por exemplo, cursos online sin ter que acudir ao posto de traballo. E o que é unha vergoña é que, por exemplo, as compañías de telefonía que te chamen para contratarche a fibra, ti firmas un contrato e chegan aí e resulta que o último poste ao cable está a 350 metros. E entonces, evidentemente, eso que te estén así seguido chamando para nada non me parece lóxico. Despedimos, gracias por atendernos, despedimos aquí pois cunha rapaza que ti personalmente tes problemas, efectivamente, con esta falta de fibra. Sí, por exemplo, eu teño animales, son gandeira, e para darlos así os animales de alta, eso, pois non me vai o internet. E despois, sobre todo, cos nenos, co tema dos nenos, mándame mensaje do colegio pola Valar ou polo Tocaba School, que é da guardería, e non me chego, non chegame 3 días despois. Entón, non me vai nada o internet, necesito esas cousas para as vacas e máis para o tema dos nenos. Pois, gracias por atendernos a todos. Efectivamente, compañeros, xa vedes que é necesaria a fibra en calquera punto de Galicia, estes veciños non piden máis ca iso. Grazas, Fátima. Pois eu non sei, Hugo, pero vexo como un común denominador entre estes dous últimos temas, porque ambos teñen como escenario rural e, por outra banda, grandes compañías, non, que igual din, bueno, pois non é moi rendible investir aí, non? Bueno, neste caso concreto faría falta unha ampliación do tendido, non? O que reclaman a Telefónica neste caso, pero, en fin, veremos se se leva adiante esa reforma, esa obra. En todo caso, eu que creo que estamos nun punto no que pensar que o acceso a internet e a telefonía xa é un dereito porque é que é fundamental. Falábamos antes, os servicios bancarios todos pasan agora tamén polo internet, a nivel telemático. Eu creo que xa podemos comezar a pensar en figurar o acceso ás comunicacións, o acceso a internet como un dereito básico, como ter unha vivenda ou como ter calquer outro tipo de dereito básico, vaya. Sen dúbida, porque aí estábamos vendo, non, todos eses trámites que non podían facer por mor de non ter algo tan básico como a fibra óptica e internet. 1:17 minutos, continuamos aquí no termómetro porque é momento xa de abrir